Compostela, no Veloso, un lugar que chaman o Veloso. Unha fame terrible, chegou xa de pensar por iso. Non había pan, non había aceite, non había sabón, non había azúcar, non había nada, nin había cartos. Tiñamos que traballar noite e día para non ter nada. Fame. Quen non pasou fame naqueles anos? Quen non pasou fame 41 e 46? Quen non pasou fame? Todo o mundo. E despois ven o ano 41, que non había que comer ni había nada. Ai. Aí pois ven o pan da ración, porque dicíanos unha persona. Ai, nós comemos encima dun corcho, o peixe, que pasamos o mundo ben sin pan. Pero meu pai dixo el primeiro día que comeu sin pan, dixo, mira, filliño, sei de empeñalo todo canto sea, pero eu non son capaz de comer sin pan e vós todes menos. Vamos a comprar millo, e xa dio, fomos andando. Pasamos de todo, faltamos moita fame. Nos anos 40 e 41 pasamos moita miseria. Había que comer o que había, e comíamos majúa cocida, sin pan. E despois, cando se collía o millo novo, que podía durar 3 ou 4 meses, a facer papas ou a cocer o pan, aínda se podía comer algo, pero despois, a maioría do ano, como cadraba. Pasei moita famiña, pero moita. E dábanos a ración do panciño amarillo, daquel pan que tiña vechos polo medio. Eu traballei para comer toda a vida. E como sei o que é a fame, comía todo, porque eu comía todo, eu comía carozos e todo o que encontrei polo chan comino sempre. Miña nai mandaba mellor, dicíame, Teresiña vai e dábame ao mellor tres chicas, así vai ela á tienda, tal e tal cousa. Eu comíalle todo. Non sendo pemento que non lle comía, comía todo, hasta comía sal. Chegaba á boca sabíame mal, claro, xa non, pero na boca metía, porque tiña fame. Eu de comer non pasei mal, ves? Porque mamá iba a vender polas aldeas, a Santomé, a Allariz, por aí. Eu fame pasei. Traía pan, traía de todo, de todo. Comía, de comer nós nunca pasamos fame, pa que che hei dicir? Fame xa non a reconocín, ves? Porque daquela afinada de mamá iba á montaña, que daquela iban á montaña, e traía, e non, fame non pasei, ves? Vivía xa mal, mal. Ai, non teño ganas de falar. Non ten ganas de falar. A mí non me preguntes moito. Eu iba á escola medio día, outro medio día tiña que traballar con miña nai, xa de 5 anos xa iba ao monte. A broza con ela e a leña e a todo canto había, que non tiñamos nada. E cun rabaño de ovellas e becerro e todo. Con 5 anos descalza polos toxos e por todo. Así que mira como pasamos a nosa vida. A escola foi moi pouquiño de todo. Déixame falar, eh? Por favor. Tiría 6 anos ou 7 cando fun á escola de noite, pagando 100 pesetas. De día non fun, que non tiña tempo, que tiña que traballar pa comer. Fun á escola. Fun á escola, aínda aprendín, non aprendín como moito, moito, pero as catro reglas aprendines. Ah, eu tamén. Eu nada, eu era unha burra. A escola fun de a unha de que facía unha aficionada que facía escola ela, hasta os 10 anos. Despois dos 10 anos a traballar, no que se podía. A xornala ou o que fora. Sí. Fun á escola. E fun á escola pouco tempo, porque miña nai tiña que cuidar unha miña abuela, que tiña encamadiña na cama. E non aprendín, na escola non era unha burriña, non sabía nada, porque fun moi pouco. Hasta non foron os meus fillos, porque facía falta aí ganar. Foron de 12 anos, foron pa traballar. Na escola aprendía o meu amo, que era abogado. Todos os días á noite unha pizarra cansábame de chuspir pa poñer o meu nombre, porque o menos que puxera o meu nombre non comía o caldo e non ia pa cama. Tiña que poñer o nombre, que eu puñeme enriba na pizarra o meu nombre, eu tiña que poñelo en baixo. O que sei, o pouco que sei, que me zafo, quer dicir, o meu nombre, máis se teño que escribir unha carta, non sei se é con H, se é con G, pero bueno, eu escríboa. Non carezo de nadie, pero enseñoume 3 anos que estuve alí a servir. A non nos mandou á escola por unha vacuna. Dixo ela, ai, non, non, non. Morréronme xa os outros, vamos a morrer estes. No, non nos mandou á escola. Non me Ela mandaron á aprendeu a escola. poñer o nombre dela Na conserva. Na conserva, na mesa do aceite. Ali. De aceitar. Nós a dicirlle como había poñer Porque e ela. Eu nacín o ano 30, entrei na fábrica o ano 45. E na fábrica, en primeiro, Éramos rapazas, éramos moitas rapazas, pasábase ben, inda que se pasaba mal, que tiñamos a barriga en banda, pero a diversión era bonita. Pa min, naquel entonces, éramos unidas, traballábamos todas. Cando tuve 8 anos, mandáronme pa a montaña. Fun pa a montaña, senteime nunha laxa a chorar todo o día e toda a noite, porque eu non salín daquela laxa. Pero despois, claro, que só ganaba a comida. Tuve que buscar vida por outro lado. Fun pa servir pa Vigo. De servir pa Vigo, despois foi cando vin pa a conserva. Cando entrei empecé a dar servicio como a rapaza na anchoa. A na anchoa, despois a lavar peix da anchoa. E despois por todos os traballos, despois fun pa embalar, pa expedicións. E despois en expedicións aí rematei hasta que nos mandaron. Pódese dicir que nos mandaron. Despois aos 14 anos xa me meten na conserva. A mí non me pasou mal, mandaron un que lle chamaba señor Mundín, que era o encargado daquilo. E díxome, ti non te vou a mandar ao peixe, a dar peixe, porque había que dar peixe así nas parrillas, non sabes, para empacar as mulleres. E díxome, ti non che vou a dar porque cunha parrilla non podes. Vouche mandar dar latas aos caixóns, que había uns caixóns para tirar, e había que lle botar as latas alí. E eu dáballe latas ás mulleres. E despois fomos pa conserva a ganar alí dous patacos. Claro. Porque eu non sei se empecé a ganar 6 reales cada semana ou cada día, porque non se ganaba. E nós íbamos a arrimarnos ás vellas. Íbamos pa medio delas a aprender. Aos 14 anos xa me chamaron para os pilóns. E traballei sempre nos pilóns. O traballo dos pilóns non era un traballo de estar a rir, era un traballo duro. Un traballo de andar sempre con agua, con sal, con peix, coas parrillas así ao aire. Ai, xa non, a fábrica fun. Eu non sei cando. De 18 ou 19 iría. 17 anos, 18 anos. E anduve a traballar de 13 anos. Fun pa a conserva que lle chamaba a Playa de Beluso. E alí ganei en 15 días, en 15 días traballar día e noite. Ganei 4 pesos en plata. E cando lles dei a miña nai brincou no aire. Desde os 16 hasta os 65. Que hasta que se tiña edad estábamos camufladas. Pinche. Porque estábamos por pinche, pero non reinaba nada. Cando viñan a inspección escondíanos, porque éramos moi pequenas para traballar de edad. E a dar servicio e todo. Pero eu na fábrica viña de moi lexos. Eu viña de Mourisca, levábame unha hora. De Mourisca aquí unha hora, sin me parar con nadie, eh? Na máis que andando sempre, andando apurado. Levábame unha hora, e outra hora de aquí para lá. E cando velaba ás 10 ou ás 12 da noite, ou a cando fora en tempo de inverno, eu tiña que marchar a andar pa lá, non tiñamos medios de poder en nada que non había. Cando sentía o grifo, se che tocaba a túa aldea, tiñas que vir correndo a toda candela. Ala, ao toque do grifo. Se tocaba o grifo, tocaba, se non tocaba, pois non ibas. Cando estábamos na casa a dormir, porque sempre tocaba de noite. E cando tocaba aquela pitada, todo o mundo a pé, porque todas as veciñas andaban na fábrica. Xa chamábamos Unhas chamábamos uns polos outros, porque algún non oía. E coa mesma, corre que te corre, cos zocos nos pés. E coller moitas molladuras e moitas anajaduras e moitos sustos, porque non era ir polo medio de casas, nin había luz. Eu, desde a iglesia de Beluso pa baixo, que me levaba un cuarto de hora, eu iba polo medio dun matojal, dunha robleda, Podíanme matar que nadie me sentía. E viñamos polos camiños con todas as pedras e agua e ás escuras, traíamos ao mellor un foco pa alumbrarnos un pouco. Eu tiña un farol. E alí chegábamos alí, empezábamos a cortar e a traballar, e todas queríamos ter máis unhas que as outras, a bulir como parvas. Porque se fixéramos o traballo a pouco, ao mellor aínda tiñamos pa outro día todo o día. Pero sempre dalle, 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 dalle. Outro día ao mediodía para a casa. Pa unha aldea había unhas pitadas, xa cando era pa outra aldea había outras pitadas, quero dicir. O grifo tocaba Pa Cela, cantas pitadas eran? Si, xa non me acordo. Pa Cela unha grandísima. Pa Cela unha grandísima, pa Bueu tres pequenas e pa Beluso dúas grandes. Beluso e Cela, tres. Sí. Tres pitadas, Beluso e Cela. Despois, no, as outras non sei moi Unha ben. grande pa todo Bueu. Pa todo. Sí, xa era distinto o pito. E ademais que Alonso tocaba unha pa Bueu,. Dúas pa Cela e tres pa Beluso. E este solo unha. E no, o noso pitaba unha sola, sola, pero era o pitido era máis fino. Esta de Mourisca. E díxolle, sí. E xo, pois no, que non me quería na fábrica porque en Mourisca que non se sentía o grifo e que non iba a asistir. Eles xente que non asistían, que non a querían. E eu boteime a chorar e dixenlle, sí que sinto. Xo, non é imposible. Xin, eu sí que sinto. Eu sentía eu cando había vento de aquí do sur, máis cando había norte ou así, non se sentía. Pero que sí que había de asistir. Xo, bueno, cando toque máis a tres pitadas, acórdame tanto iso, cando toque o grifo a serena tres pitadas, quero te mirar a traballar. Se non te miro a traballar, non te... E así foi. Se non viñas a aquel momento, xa non podías ir no outro día. Que cando pitaba o grifo e non ibas, se non ibas á mañá, xa non podías ir á tarde. Se te pitaba de noite, se non ibas de noite, xa non podías ir á mañá. Era unha fame por todo. Ao mellor estabas no monte e sentías o grifo. Xa tiñas que deixar todo, vir corre, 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 porque se non viñas cando tocaba o grifo, despois xa non podías vir. Xa te mandaba pa a casa. Eu non viña de moi lexos, porque como vivía alí donde a iglesia, pero se estaba lá arriba no monte do Roso, viña a tumbos. Pero estas que tiñan que vir de lá das curcas Do antepaso, viña eu. De lá de riba, estas do antepaso, pero esta E nun viña de lá cuarto de hora tiña que chegar aquí. Sí, pa arriba aínda. Pa arriba de Castrelos, pa lá de riba. Sí. Fíjate ti. Desde onde estaba eu, aquí menos cuarto. E xa botaba os fígados pola boca, nin comer ni nada. Nada, non che daba tempo, non podías. E tiña andado na conserva a correr de lá pa coller o peixiño para comer ás 12 pa facer de comer por fillo. E tiño caído, romper as rodillas aquí na lonja. Tropecei unha vez que cheguei desde na faceña á casa. Viña coa comidiña na man para comer pola camiña adiante, pa chegar pa traballar á tarde. Íamos comer un bocadillo, eu cada vez que tiña comido o bocadillo que me daba a miña compañera, puña alí nunha columna, eu comíallo. Porque tiñamos fame, que comer non tiñamos. Miña nai sempre día unha hora matábame. Fora donde fora, que tocara o grifo, xa tiña que ir pa... Que estuvera no baile, que estuvera en Cela, que estuvera onde estuvera, eu unha hora non a podía perder. E o porteiro, se faltaba un minuto e non estaba dentro da porta, cerraba a porta e quedabas fora, tiñas que perder unha hora, o que pensas que... Esta xentiña toda anduvemos a traballar xuntas. E pasamos a negra, filliña. Nós embalábamos, encaixonábamos as latas en caixas de madeira, en caixas, por cierto, ben pesadas, levaban 100 latas. Cando eran pequenas non pesaban moito, pero cando eran latas grandes, levaban 100 latas e pesábanos moito. E tiñámolas que levar a unha cinta transportadora como a de aquí a lá, apegadas ao peito, que ás veces se duía o peito. E as mans cortadas porque as revisadoras revisaban e botábanolas pa unha caixa de madeira. E nós tiñámolas que coller daquela caixa donde elas botaban as latas e embalalas, ben embaladas nas caixas, pa levar. Cando tiñan discusión unhas con outras, cortábanos as mans, non se fijaban pas nosas mans, botábanolas encima, e cantas veces salíamos coas mans a sangrar. Viñamos ás 6 da mañán a coller agua a Semoelle, que nos congelábamos con os soques, o que tiña soques, eu que non, o que tiña. Molladas, pitadas, na punta dun muelle a coller agua para lavar o croque máis a meisa. Porque tú tiñas que andar, ahora hai mil cousas, pero aquel non había nada. Daquel tiñas que andar con tinas de sal, tiñas que andar con parrillas, tiñas que coller as parrillas así no aire, despois de cargar o transportador que se cargaban, e cando había peixe puñían, iban collendo detrás, pero cando se acababan as parrillas tiña que había que botar pola mesa adiante. Cando non había peixe, puñámonos a anchoa. A anchoa tiñamos que lavala con estropajo e moura. Ben lavada. Había catro mulleres a limpiala, a quitarlle a espiña e secala con trapos, con paños. E despois había catro ou cinco a secalas. Cando non se podía coas mans, puñíase asa debaixo do cu. Eu no tostador a tostar a sardilla, eu a cocelo bonito, eu a darlle bonito servicio aos homes que o cochaban, eu a descargar camións, porque eu como estaba cerca de aquí, cando viña o peixe de noite, xa me viña a buscar o sereno pa salar o peixe. E despois había catro mulleres a empacar. Mulleres maiores xa. Íbamos collendo os sitios das maiores. Pa cando as maiores non puderan, ir nós. E cando había bonito non había máquinas, iba bonito o chan, collíamos o bonito e tiñamos que subir así, coa man pumba, todo o que nos daba pa arriba dunha mesa, alí cortábamos, que non había máquinas de cortar. Antes viña o galeón, E tiñamos que ir adentro do galeón, traía o vacío, as latas libres, pa arriba pa fábrica. E as cheas, pa baixo, po galeón, por aquel muelle. E pa arriba e pa baixo a carrear todo na cabeza. De antes no muelle había unhas As vagonetas. As vagonetas. Tiñamos as vagonetas e cando viña o balandro, que traía sal, había que descargar sal. Viña o peixe nos barcos cando eran as había que ir abaixo coas vagonetas a sacarlo e traelo. E maja, a maja caínos o sangriño todo por a cariña abaixo na roupa, que non había máis que aquela do lombo. E todas chiñas de sangre, a caer todo, parece que nos mataran a leña, co sangre das sardiñas. E a ceder que apestábamos. Ai, por favor. E o carbón e o sal cando viña o galeón cargado de sal para descargar, con aqueles muñecos na cabeza. Ai, eu non quero pensar o que pasaba. Viña aqueles camións cargados de peixe, filliña, aqueles bloques grandes, a descargar eu a máis esta muller, que era a miña compañeira. Congelado, congelado. Congelados. Ese non E tiñamos dábamos que botalo na mesa, con agua quente e agua fría. Ai, miña. Aqueles caldeiros, agua quente e agua fría para descongelalo. Porque tiñamos que ter un caldeiro con agua quente para botar a man, que non aguantábamos no frío. E as mans para destirar do congelado ao quente, do congelado ao Pois é quente. que estamos arruinados. É que estamos arruinados. Todo, todo. Empacar, empacar, a cortar. Cortar, empacar. Parrillar, tirar, Emparrillar. Tirábamos espiña á sardiña. É cando había que tirar pei da moura. Ai, mi madre. Cando había que tirar pei da moura. Dicías, bueno, decíamos, nós aquí ahora sale o peixe da moura. Aí sale a tal hora. Escapan todas a esconderse arriba aos váteres. Pa que me sabes de escollía outras. Ela viñan mondín, o mondín, pero era un mondín o vello. Era o encargado. O encargado. Era moi bo home, por cierto. Donde? Ai, me cago no buen Dios, me cago no buen Dios. Onde van as rapazas todas? Onde van as rapazas todas? As rapazas onde cada unha escapaba por onde podía, porque poñíamonos todas á miseria Naquela moura toda por naquela riba de moura ti. por riba de nós, a tirar aqueles queixos de peixe. Esta muller a bater as latas. Sí, estaba. Que Primeiro cando estuve eu, acababa xa lle duían as mans. Primeiro estuve eu ca ela, despois colleu ela o oficio, eh. A bater lata así. Ah, a revisar. A revisar. Había dúas mesas circulares, e entonces eran as que levaban as latas a máis o peixe pa as mulleres traballar. Eu tiño estado alí nas cabeceiras, despois viñan os castillos das latas feitas xa, e había que levalas desde a cabeceira da mesa ás mesas de aceitar. <laughs> Limpiaba latas, Limpiaba. Revisaba. Fala, carallo. <laughs> A máis axudábanos a preparar as latas, non? Ai, ai, sí. Ah, que tamén fala pa diante. <laughs> Teño que falar eu todo. A coselo bonita, a cosela lura, a coser pa todo, andábamos pa todo. Non había cámaras como hai hoxe, entonces o peixe había que traballalo no día, todo máis 2 días. Entonces podías, cando había, podías aunque sea velar horas, non? Que había moito traballo. Pero cando non había, había que ir pa casa. Eu xa tiña quedado mil veces de noite, porque andaban os xeiteiros e andaban, e había que arear o peixe, había que ter cuidado de cando chegaba, e viña a meixa, e viña berberecho, e cando viña toda esa atrapallada había que estar na empresa. Cando velábamos, mandábanos afora 10 minutos a comer o bocadillo. Bailábamos, cantábamos, Que baila, parrandiábamos. Bailar xa non daba tempo bailar, ah, un cuarto de hora que nos daba pa eu comer. bailaba e cantaba e brincaba naqueles 10 minutos, desahogaba todo. Entraba na fábrica colorada como unha guinda. Non era como agora que van a calquera lado que veñen todos os burriquetas, non podo facer nada. Como digo eu. Antes te había forza pa todo, pa cantar, pa bailar, Pa todo, pa pa todo. pasar fame, pa traballar. E cando viñamos de velar, a cantar o soda polo camiñán, Ai, madre, pasábamos a 1 e ás 2 da mañán, todo 2 da mañán. todo o personal pola carretera cantando e bailando. Eu desde aquí da pescadora hasta Beluso. Eu despois mandarme pa Ambalás. Cando ti estuveste en Ambalás. A encher caixas de latas e cerralas pa transportar. Eu marcabas, despois marcabas, precintabas e marcabas. Facía as pilas del demonio hasta lá arriba, subida nunha escaleira, porque había homes, pero Ai, os homes andaban a pasear, e nós tiñamos que traballar. Tiña que adaptarme a todos, canto sabía. Baldraina, como chamábamos nós, empacar, o que fora. Pola máquina de cerrar caixas, pola máquina de empapelar, por todo canto hubo. Pero gustábame mellor non malas. Porque quen traballaba, quen servía para a meza, para empacar, xa nos mandaba pa a meza, xa, claro. pa empacar. Nós las tres éramos as primeiras que íamos pa a meza. Porque xa íamos en fila, non me acordo. Íamos, xa madrugábamos el mundo para coller os mellores sitios. Porque este era un mundo lista, eh? Eu madrugaba a primeira que me presentaba era eu. Entonces, madrugaba el mundo pa que nos mandaran xa para as primeiras. E viña un cargado, nós nós íamos en fila eu xa era para a meza, para a meza, para a meza. E nós íamos todas pa a meza. Ahora, ao acabar de facer todo, nós tiñamos que baldear. Tiñamos un home con nós, e tiñamos que baldear todo con unha máquina, con unha mangueira, e descalzas, e medias desnudas, porque non había. E non había máquinas como hai agora. Antes había dúas ou tres máquinas de palanca, entonces os homes cerraban naquelas máquinas de palanca. A meter, estaba unha muller a taparlle, outra a revisar e os homes coa palanca. Pero despois viñeron máquinas modernas e a mitad da xente foi afora. Son as máquinas que andaban na redor que non máis se facía falta. Mima. Unha muller sentada e meter lata, meter lata, meter latas, porque había máquinas que se empacaban elas solas. Puñíase o pulpo dentro da canaleta e saíba todo dereito pa a máquina e no momento xa salían máis de 30 latas. Facía antes 50 mulleres, facían despois oito. Andaban máis de 200 personas. Ai, andaría. Nada Alonso. Sí. Nada Alonso. E despois quedouse en nada. Foron botando xente, coas máquinas sobraba a mitad da xente. Despois fun revisadora. E despois, máis tarde, anos máis tarde, deron a categoría de mestra. Eu, como sabía atar, cando non viña á fábrica, iba a atar, ao mellor buscábanme pa atar e iba a atar. Estuvemos a picar na pedra con os martillos. Despois de facer o muelle, plantamos esas árboles que están aí. Eses plantámolos nós. Cando nos mandaban a limpiar logo, porque o sábado tíamos que limpiar os váteres e todo iso, que había pouco traballo, íbamos a limpiar os váteres. Ibas a todos os sitios. É certo, digo mentira. É claro que é verdad. O das mulleres nos limpábamos ben, pero cando tiñamos que limpiar os dos homes. Que porcos éramos. Moi porcos. E aquilo, digo a verdad, que aquilo xa era botar Ah, as tripas, eu cando tiña que ir alí tiña que poñer unha careta, porque eu vomitaba as cosas. Isto era o máis mal que facíamos. Ai, non falamos máis. É baldear, eh. Mandarme de mandadeira de Masó pa ir a Vigo dúas veces na semana. Collía o coche de Pitorros e iba. E collía o vapor e iba a levar a mercancía aos Amos e despois viña de volta. Despois eu fui pa vaquería, pa estacada, con miña nai, que traballaba coas vacas a apañar herba e todo canto hubo. E chover, e ventar, e moitas veces don Pancho dábanos un bombo dos que estas apartaban, que estaban trochados de xurelo, pa que non foramos a meir a comer, porque era como di Teresa, unha hora para arriba, ou María, unha hora para arriba, outra hora para baixo. Eu o muelle non sei facelo. Eu sí. Eu acarrexei pa cá, pa a fábrica nova, pa esa, que antes era aquí. Porque eu entrei nesta. E despois fomos pa a nova. E pa a nova aínda axudamos a levar area e esas cousas axudei eu aínda. Pero de 14 anos, era unha criatura. Pois muelle a pedra, viñan camións de pedra e nós con martillos a partir a pedra. Alí sentados ao tostadero. Mandaba unhas a un lado, outras ao outro. Claro. <coughs> Mira, temos ido a plantar silvas pa Masó. Daquela non había sierra, xa íamos a plantar silvas pa serrar o monte, o sierra. Porque daquela non había paraguas nin había nada, había un mandil de lán ou unha capa de saco. E a min deran unha capa don Pancho de palla, e un día veu unha vaca por detrás e comeume. A capa de palla comeu, arrelloume todo. Pero como era o traballo que había, había que ganalo, había que vir a buscalo, que era o medio que tiñamos de vida, non había outro. Levábamonos do mellor, eh. Coas compañeiras era boa, mais mala, había de todo. Ben, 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 alí nunca hubo líos. Sí, ben, ben, ben. Sí. Levábamonos todas ben. Eu cos encargados unha relación boa con todos. Eu tamén. E cos amos, igual, só nos tío un pequeno que entrou agora últimamente, porque se cagaba na cona que nos botou, na puta que nos pariu. Chamábanos que éramos como as gallinas del gallinero. E chamábanos todo, eu como era do comité, tiña que me enfrentar a él. Todo o mundo tiña que dar aquel tope, porque o que non daba, mandábano pa casa. Entonces unha muller a proviña con medo que foi a correr, a correr, a botar a patela da maja, e botou a patela. Entonces, por suerte de Dios, ti fíjate como son as cousas, que no outro día veu o camión a buscar os aqueles da maja e enganchábanos cunha máquina, poñíanos dentro do camión. E ao levantar para arriba o camión apareceu a patela. E eu ven aquel puñetero con ferro e a patela colgada aquí. Quen foi la hija de puta que echó la patela en la baja? Todo o mundo caladiño, nadie dixo quen era, porque se non xa mandaban pa casa. Tanto me fastidiou, eu era do comité, dixenlle, oiga usted, mire como habla. Nosotros no somos ninguna hijas de puta, que somos hijas de una madre tan buena como puede ser a suya. Usted echó la patela, eu non botei. Entonces, quen le echó? Non sei, aunque lo supiera non se lo decía. Carai! Que aínda rabes que lle teño hoxe, hoxe canto hai que non mirei, tío, ai, non sei, A onde está? Aquela xa. Porque non valía pa nada, era pequeno, malo como a peste, acebollador. Claro que tiñas que ter cuidado porque se te despistabas un pouco xa te castigaban por calquera cousa. Iso sí. Xa enseguida, ti, deixa iso, pasa pa alí a limpiar latas. Era un home que e dale un pouco non era nada. Sí, era, non era malo, non guardaba tema, entendes? Non era un home de tema. Era un homiño bo. Era boa cando non nos Recoño de mandaba Dios, pa casa. dicía moitas veces, pero iso non tiña que ver. Mandábanos con razón. Claro que sí. Porque nós éramos malas. E el era bo. El era italiano, eu probé, os italianos son algo máis forzudos. Sí, vamos, era un home de corpo, un home. Dios me dio valor. Ai, mi madriña. Perdóname, por Dios. Eu andaba de parviña, de aquí pa aquela conserva, porque isto era del tamén. De aquí pa lá, de lá pa cá. Unha vez mandoume para a casa a min, porque berrei con unha que estaba a dar tarjas. Por cada patela de sardiña que levamos ao pilón, e dábanos unha tarja. E aquela puñetera, como era unha palanquina, nos lle daban ese traballo porque era palanquina. E colleu, e mirou unha patela, es que non iba ben chea, que non iba ben chea. E colleu e empecé a berrar con ela, e chimpei a patela arriba da cabeza. E entonces, claro, empezou a berrar ela, e el senteu, veu alí á casa. A mí non me deixou falar nada, nada máis que pa casa. E estas, como sabía que era a culpa que era da outra, estas volveron por min. Ah, fomos á oficina, todos E pois foron todo o personal de pé, e íbamos todos pa casa. E como outro día xa me mandou un recado para que fora a traballar. Chegaba aquí, o vello a mirarme, plántate pa lá outra vez, corre pa lá. Chegaba lá xa me castigaba, sin xeito nin dereito. E dicíanme unhas, pero por que te castigou? Dixen, eu non sei por que me castigou. Eu levei a tina pa anchoa, pa lavar a anchoa. Pero Sara non estaba alí, estaba máis pa diante, eu porque berrei, xa me mandou pa casa. Ala, no outro día pa casa. Miña nai pegábame a chegar á casa, porque me mandaban castigada. Eu non tiña culpa. Cando marchaba el a Pontevedra, nós pasábamoslo bomba. Porque non nos miraba. Ai, Marcelino ten cantado, pero cantado. Tiña un pelo que lle chegaba aquí. E aquela volta dáballe así, cando se incomodaba así, íballe pelo polo aire. E foi un día que entramos ás 3 da tarde, e entón mandounos pa baldear. Pa baldear tiñamos que coller a agua nunha billa. E éramos oito. Sí, oito. Éramos oito. Claro, pa encher o caldeiro, había que colgar o caldeiro na billa. E entonces dáusenos por cantar. Estábamos ajantando no caldeiro, cantando e bailando. E había nel negro zumbón, bailando alegre bayón. En isto baixou el e di el, arda orquesta pa casa. Eran as 3 cando entramos e ás 3:05 estábamos en línea de barrera sentados a rir. Pero pasábamos bomba. E acórdache cando iba a buscar eu as etiquetas? Que me dicía o vello, que foche buscar aí? Pero ti que traes? Traio pa lanzón, traio pa isto, traio pa sardinha, traio pa bonito. Co coño, co coño non sabes ler? Digo, eu non sei ler, pero mire, ah, va, ensíñemas. Eu, mire, este é pa bonito, este é pa sardiña, e este é pa alcrica, non pa relanzón, non é? Sí, sí, coño, pero ti dis, coño, que non sabes ler. Digo, eu non sei ler, sei soletrear. Facíamos o que había. De todo. Facíamos con granada, facíamos souba, sardiña, pulpo, calamar, E calamar, facíamos de todo, angula. Tamén traballamos. Bula. Mexillón. Mexillón. Mima. Había de todo, longueirón, de todo. De todo, de todo. A sardiña boa que era moi bonitiña, que estaba inteiriña, era pa estas latas de masó, ou pa porrón. E collían un pulpo, e mira se te facían ben as cousas, e así fresquiño como viña do mar, aínda estaba vivo, a rebillar, e puñeno alí estiradiño, así lavadiño, desde que o lavaban en Moura, e limpiño, e iba así pa tostadora, e salía aqueles rasos, gordos, ruxiños, blandiños, e pois con unha tixeira picabámolo en trociños así, porque antes picábase toda a man, que agora últimamente iba a máquina. E iba así todas aquelas latiñas con aqueles rasiños así toradiños, unha maravilla, unhas latas que era un primor. Parecía plata a sardiña na lata de masó. Eu pesaba angula, iba a pesar a buscar a lura, o calamare. A lamprea. A lamprea a mí non llajoume toda, pero bueno, había angula, había ameixa, había de todo. Na fábrica había de todo. E aí nesta fábrica que traballouse de todo polo, antipasto, pastilla, que era máis o... Había callos. É verdad, callos. E unha pobre tiña moita fame, claro que tiña fame. E colleu unha lura grandona no bolsillo e foi ao váter a mexar e comeu a lura. E quedoulle aquí atrancado o peixe coa espiña, ao revés, e eu sentía... E quería chamar por ela, non me viña ni me falaba, que entrara canda min a mexar, despensando. O meu a lura, claro, había que tragala enseguida, e o peixe que estaba dentro quedoulle atrancado aquí. Dei un golpe na espalda que pensei lle furar os pulmóns, pero botouna fora. Mentres o carallo iba de espalda, pois podía meter na boca un cachiño, pero, ojo, porque ao mellor había personas ao teu lado tan malas como o encargado. O encargado miraba o cu e ti comías calquera cousa, porque había moita fame. E non comías unha vieira, nin comías unha zamboriña, porque a seña Dolores berraba, pero ela comía sete ou oito. E os outros nada. Oíche? A lura. Hoxe nin esas cousas. E calamares, eh? Nada. Digo a verdad. O que lle gustaba que podía comer, eh? Que escapaban. Unha hubo que meteu unha lura e pouco máis e non saca pa fora, mira. Eu non era moi comedeira de cousas, nin aínda non son hoxe, a verdad. Sabes o que me gustaba a min? O croque crudo, o longueirón crudo, a navalla. Mandábame a contar, pero a mitad dela xa a trababa eu cruda. E despois berraba yo ao que traía de luz, berraba yo o mundo. Que me trae aquí? Esta vén toda trabada. Estaba el, pois co coño non me vería rato ningún. E aquí esta rapaza non come nin nada, que va, non comió pouco. Como a mían todas, a máis que a min, arre, coño, Eu non. hasta comían corvechos, ti non probabas. Hasta comían corvechos. Aquilo non tiña bechos, non digas que tiña Cala bechos. a boca, non des que non tuvo. Aquel bonito que comían aqueles do outeiro. Aquilo era un becho dereito, carallo, non me jodas. Os gusanos así blancos. Non se di iso. Di a verdad. Agora iso xa non vén porque el morreu. Comer na fábrica comían as de sela. As de sela no comedor comían. Sí, había un comedor alí pa comer. Un comedor ben bonito. Ben bonito, sí. Ai, dala. É a mula da casa. Iso era unha risa. Da casa. Ai, dale a comida. Ainda non daba un hueso cando va a comida. Eu levaba o calzado da calle, pero ao chegar alí tiñas que ter uns chancos, senón Anajábaste. Anajábaste e xa non podías poñer o calzado pa vir pa casa. Agora xa llos dan, eh, que antes tiñámos que levar da Sí, calle. antes tiñamos que comprarlos. Ai, agora danos. Es que dan, eu. Os mandilóns, Sí, daban, sí. Dábanos mandilóns e máis gorros. Últimamente tamén nos daban gorros, pero en principio non había nada diso. Ah, iso Bueno. foi porque Manuel os pideu, ou non che Bueno. acordas? Unha vez salimos na televisión a empacar angula. Non sabes que veu Sí. a cámara alí? Hai moitas veces, E salimos foi moitas na mesa veces a todas, cámara. Eu iso non. porque dábanos un uniforme, non sabes? A máis un gorrito, unha pañoleta. Era unha fábrica divina. Xa empezou a traer latas de Noruega desas de aluminio. Cuidadiño, eh? A fábrica de Atilio era a máis bonita que hubo, que dicen que non. Era a máis limpia tamén. Mellor era de Mazón, non Pero había pa facer limpeza máis limpio, Máis limpio o empaque, máis nada longe. Un empaque como o de Alonso non había Non había ningún outro. Que era unha fábrica moi limpia, eh? Moi curiosa. E que non che fora esta mancha que tiña eu aquí na uña, que non fora nunha lata, eh? Que xa che berraba. Porque viñan os encargados e abocaban as latas alí diante de nós. Sí. Si che miraban espelexado, ou un rabo, ou todo, saímos para casa. Sí. Había unhas personas que iban sempre, no? Pero aquelas eran as que tiñan un puesto fijo ou unha cousa así. Nós de rapazas andábamos a servicio das máis grandes, das máis maiores, e non tiñamos tanto, íbamos menos. Non había nadie fijo. Claro. Ti eras de segunda tamén, non? Antes non había xente fija. Había diarias e de turno. Nós as das máquinas éramos fijas, fijas non, cando había traballo. Cando quedábamos máis que as outras. Pero cando non había traballo tiñamos que marchar tamén. Traballar sempre non se traballaba. A últimas traballábase seguido, pero de primeiro íamos un día, outro día para outro casa. Día para casa. E non cotizaban como debían cotizar, claro. Tamén hubo unha época que nos, cando traballábamos ao domingo, facíamos misa. Misa, sí. Tamén na fábrica, sí. E ao domingo íbamos a traballar o sábado, ás veces pa nada que había, aínda nos facían e traballaba o domingo á mañán. E chegabas á casa, tiñas que fregar, tiñas que lavar, tiñas que ir á herba cos bichos, tiñas que ir ao monte. Hasta a 1 da mañán non te deitabas porque tiñas que fregar a casa de noite, un cepillo de rodillas, non había fregona, non había nada. E que arrasar a agua da fonte, o balde na cabeza e un caldeiro na man. Cala a boca, por Dios, que temos pasado na nosa vida, non sei como vivimos tantos anos. Pero daquela non era como agora, que daquela aí viñase turnado, cando había peixe traballábase, cando non había, non había. E ao xornal, e a servir, e a picar nas leivas na veiga para que che deran unha taza de caldo e máis o pan que sobraba da merenda. Que antes empezabas ás 9 e rematabas á 1. A 1, sí. E tiñas que entrar ás 3. E chegábamos á casa, tiñamos bichos, unha iba a apañar comida pos bichos e a botarlle aos bichos, a outra a facer a comida. Comíamos. Viña acabar de comer, se nos tocaba o grifo, pernas pa que te quiero. Nun cuarto de hora había que estar en Bueu. Había que traballar, andar ao xornal. Mais iba a acabar no millo, a ganar un xornal tamén. Iba onde tiña traballo. Criei sete ovellas, criaba porcos, criaba galiñas, criaba crabas, eu criei de todo. E lavar no pozo de noite, cun farol. Non había agua na casa, non había luz, non había nada. Era vas a lavar ao pozo e o balde na man pa levar na cabeza cheo de agua. De noite para no outro día ir a traballar á fábrica ou ao xornal. Iso foi a nosa vida de sempre, de toda a vida. De noite me dormí na cama, dormía no río. E en vez de tender, en vez de ir pa cama, tiña que tender roupa. E tiña que facer banquetas, e tiña que limpiar a casa pa deixala limpa. E deitábame na noite na cama, aínda sin facer a cama. Moitas veces, filliña. Porque non podía máis. E ao mellor cun vestidiño que era o que tiñas, tiñas que lavalo á noite pa poñer no outro día á mañán, tiñas que secar ao lume. Cun caripas de arcolita, máis follas de arcolito, pa poñer no outro día e pa ir a traballar. Vai a ser a duro. E chegabas á casa, ao mellor terías que comer ou non terías. Porque había días que tiñas un cacho de pan, pero había outros días que non tiñas nin un cacho de pan. E cunha pouca auga fervida, pois viñas pa baixo pa a conserva outra vez. E logo. Tiñamos que ir a un río que chamaban o Inferno. Había unha chea de cañotos por alí. Escorregábase neles porque tropezabas naquelas raíces. E levábamos a tina hasta a tina que nos pingaba por riba de nós. E hoxe están como reinas. Nin teñen que ir á fonte, nin teñen que ir ao valle. E nós tiñamos que facelo de todo, ir a cavar no millo, e ir a todo canto había, desde que viñamos tiñamos que vir a correr xa para ir a traballar no campo. Nós pasábamos unha esclavitud. E como a min pasou esta muller, e pasaron todos daquela. Os veciños eran atentos. A miña filla iba pa casa dos veciños cando eu quedaba a velar unha hora de noite, cando viña, tiña que traer a dormir, e era grazas a aqueles veciños que daban xa unha taciña de caldo. E eu traía nos brazos a dormir e chegaba á casa e volvía a dar outro pouquiño caldo, así cos ollos cerrados. E lavarla un pouco e metela na camiña. Ai, como que non nos criamos nós antes. Quedaban alí tiradillos na xera como podían, que tiña que ganaba pan pa comer, que tiña que darlle de comer. E non era un nin dous, que eran tres. Daquela quedaban sete ou oito xuntos e non había o daño que fan agora. E agora un non é capaz de quedar nin de zafarse. Nada, e moitas veces. E daqueles 13. Un era ao lombo. Ela. E pa conserva, pois deixaba na casa, cerrada. Deixaba dentro da casa, deixáballe a merenda. Pa cando tuvera fame que comera. E deixaba na casa. E eu viña pa conserva a chorar. Estaba na conserva e eu choraba. E dicíame, por que choras? Ai, porque dixía a rapaza son. Iba á fábrica. E así que pitaba o grifo, escollía o meniño, a meniña donde a tiña na casa onde vivía eu, e traíalle pa casa pa meu pai. Tiña que te deixar a eles. Eles iban pa escola, a miña nai quedaba sola. Dunha vez levou na erva, o veo, a apañar na erva, púsoa nunha cesta. Ah, púñase nunha cesta. Aquela meniña caeu e despechoulle un caneiro, ai que ansia tomou, mi madre. Despois, cando foi que tuve as fillas, xa quedou mamá. A unha ou outra tiñamos que abandonar e abandonou mamá. Fillas tiña un solo, pero home solteiro, non tiña home. Quedaba a miña nai. Ela tiña a nai, claro. E pa ir á veiga, levavámola nunha cesta e deitabámolas nunha cesta que facíamoslle unha sombra con ramos e dormían alí e facían de todo alí. Agora a crianza bueno, como jefes, os meniños. Pero despois un día topei o abuelo, o pai do pai, e preguntoume pola meniña, e dixo eu que a deixara na casa. E deixáchela sola, digo eu, logo con que non vou deixar? Teño que deixala porque eu teño que traballar para darlle de comer. E dime el, pois ahora, desde hoxe tráisma pa baixo, que eles vivían acá abaixo na Ramada. E eu traía, e despois traía a meniña todos os días. Levaba ya á mañán, ás 8:30, ás 12 levaba a comida. Ai, Dios. E á noite iba a buscar e levaba pa casa. Como facía? Moi negra, filliña. E iba ao xornal, e como din estes, levaba unha cestiña, e deitaba, chantaba alí a máis pequeniña, comigo alí. E as outras quedaban na casiña, os máis grandiños, quedaban máis na casa uns cos outros. E tiñamos un fillo, non nos daban de baixa, nin cartos, nin nada. Nada, nada. Nadiña, tiñamos que... Eu nunca cobrei nada. Todo era unha fame, e nin íbamos ao médico para dar a luz, nin nada, nin a mirarnos, nin nada. Nada, nada, nada. E Non sei como non morríamos, dábamos a luz na casa. Morríamos nós máis os nosos fillos. A primeira non me quiso dar. Fun a un delegado que lle faltaba un brazo. E díxome que tiña dereito a cobrar a maternidade. Pero fun alí a outro, dali a 3 ou 4 días, xa me dixo que me faltaban días, que non tiña dereito. E ti como dixeche que eu que tiña dereito e agora non teño? Dixen eu, ah, pois eu vou alá outra vez. E a señorita mandoume outra vez onde o delegado. E dixo, mira, le dices que tú que tenías derecho e lo tienes. E fun alí, e cheguei alí e empecé eu, mire, como di que non teño dereito? Que me di o magistrado que teño dereito. E dime el, mire, señora, usted me dijo el amo que tenía mucha leria. Dijo, e mucha leria, que quere dicir mucha leria? Eu veño reclamar o que é meu, non veño reclamar o que é do outro. Dixen eu, claro, é verdad. E dixo el, sí, pero, mire, me dijo el amo que tenía mucha lengua, porque se cadra eu contestáballe que non nos daba os quinquenios. E empecé eu, mire, e a usted conforme lle falta o brazo, se lle falta a lengua, podería defender o cargo que ten, verdad que non? E o outro botouse a rir centella, dixo el, con razón. Cando dábamos a luz tiñamos seguro. Eu, cando dei a luz, non me deron nada. Eu tampouco non me deron nada, es que me habían dar 14 pesos, eu parece que ainda estou esperando por E non me deron nada tampouco. Eu tampouco. Eu non cobrei, chica. Non cobrei nada. Sí, tiñamos. Tiñamos 6 semanas antes, 6 semanas despois. Sí. Eses 3 meses tiñamos tranquilamente, pero despois xa ello non pode perder, eh? Aí tuvemos o que? Eu así que tuve unha fixa, aos 8 días tuve que ir a traballar, eh? Donde me iba a ver que non había nada? E aos 15 días marchei logo ao lombo pa a ganar o xornal. Eran 800 pesetas as que tiña que cobrar. Pero non mas pagou. Oxe, por non pagarlle as outras tampouco. Non cobrei. Pero cando tuve o segundo fillo, dixen eu, mire, que non me pase o que me pasou da outra vez, eh? Que desta non me pasa. Cobrei dos dous. Dos dous cobrei a maternidade. 7 semanas antes e 7 despois. Cobrei. Cando tuve a miña filla cobraba 7 pesetas por ela, 7 que me daban na Seguridade Social. 7 pesetas, 7, eh? E cobraba eu 15 toda a semana a traballar. Tuve unha baixa, pero sin cobrar, porque daquela había ao menos 9 meses que non íbamos á fábrica. Claro. Tiñas que ter enfermedad fuerte pa que che dera. Con unha pouca cousa xa non te daba tampouco de baixa. Inda tiñas que mirar como tiña que ter a cousa pa que te dera de baixa. E pois logo che daban alta tamén, Ai, eh? sí, logo daba, logo, aos 3 días. Logo te sacudían pa traballo, non te tiñan moito tempo dado de baixa. Desde que xa éramos fillos tiñamos a baixa, cobrábamos. Agora últimamente sí, agora tiñamos todos os dereitos. Eu tiña unha filla de solteira. E aquí en Bueu non me querían poñer comigo no seguro. Entón un familiar da finada mamá díxolle, díjalle a María que vai á Santa, da miña parte, Santa Ana María Cangas, que a vai a atender, que lle conte o que lle pasa. E fun, e conteille que tiña unha filla que non me querían poñer no seguro. Dixo ela, como? Pero fanlle iso en Bueu, señor, sí señora, fanme isto en Bueu. E dixo ela, non, dereito á axuda familiar, no, porque, fíjate ben, aquí nesta fábrica había un fulano que tiña un fillo, e ele estaba solteiro, e cobraba puntos por el. E nós, as solteiras, ningunha cobraba puntos por os fillos, por nós. Díxome ela, sí. Por desgracia hai esa lei, pero que anos ten seu pai? Papá daquela tiña 60 e tantos anos, non me acordo, 65 anos, xa era un... Xo, pois mira, desde hoxe en adelante voi a levar esta carta a entregarlle en Bueu. Vai a cobrar puntos por seu pai, por súa filla no. Que puxeron a miña filla no seguro, deron os puntos por meu pai, pero gracias a ela. Pues veréis, yo terminé mi carrera de trabajo social y en Galicia no había todavía ningún asistente social que trabajara, y menos en conserveras. Pero llegó un momento que recién terminada la carrera yo tenía bastante relación con la esposa de don Gaspar Masó y se enteró o sabía que yo podía dedicarme profesionalmente y iba a dedicarme a trabajar en una de las empresas. Entonces me llamaron para que fuera a hacer una prueba a su empresa. En principio me entrevistó don Gaspar Masó. Me preguntó qué es lo que quería hacer yo en la empresa, qué es lo que pensaba hacer, porque a él le habían hablado de mí, pero no sabía de qué iba. Empecé el trabajo con mis miedos, con mis temores a no saber qué hacer, encontrarme una fábrica amplísima, con gente, pues eso, muy organizada, todos con sus uniformes, con pañuelos en la cabeza, porque eran conservas. Pues mire, en principio voy a visitar las familias de esta empresa y voy a entrevistarme con gente de por aquí, a ver qué es lo que quieren, a ver a dónde van. Y me dijo, ni se le ocurra. ¿Cómo se le ocurre ir a casa de algún trabajador? La van a recibir mal. Y entonces yo le dije, bueno, esto déjemelo a mí. Bueno, pues tiene usted vía libre. Efectivamente, en primer lugar, pues claro, me presenté en la empresa, porque yo no me podía presentar en casa de nadie diciendo, oiga, mire, yo soy una señorita que viene allí. Allí me pusieron de todos los nombres, la señorita inspectora, la señorita de Masó, yo ella no tuve nombre, era la señorita de Masó, nuestra defensora, yo qué sé, yo no le había dicho nada de esas cosas, pero la gente vio una persona nueva y no sabían. Entonces se me presentaron, yo dije, di una vueltecita por la fábrica y le dije, bueno, yo estoy aquí, vengo a ver si entre todos podemos hacer algo para que ustedes estén a gusto y estén contentas y bueno, ya veremos. Entonces me miraron así con un cierto, dicen, esta que vendrá a hacer, vendrá a fastidiarnos o... Y yo les dije, de lo que pueden estar ustedes completamente seguros es de que lo que ustedes me vayan a contar a mí no se va a enterar nadie. Yo únicamente haré informes sobre las necesidades, pero no sobre las personas. Ana O que lle facía falta algún problema que tiña, ela estaba para atender a todo o mundo. Moi amable, moi boa persona. Bueno. No muelle de Cangas, cando se acercaba ao barco, xa estaba a xente así no muelle, xa non esperaba que chegaba á fábrica. Non me estaba fixo así. falta. Entonces, yo llegaba a la empresa, cogía las listas, veía fulanita de tal. Mirad, fulanita, ¿quién es fulanita? Bueno, no. Ah, sí, la revisa. Ah, bueno. Ah, no sé quién. Allí todo el mundo se conocía por un sobrenombre. Yo no conseguí eso hasta el último año de mi profesión. Además, los motes más espantosos. Yo en principio me negaba a llamarlas. Por ejemplo, Mexanataza. ¿Cómo iba a llamarle a nadie Mexanataza? Entonces, bueno, me fui acomodando. La gente enseguida se entregó. El personal estaba bien atendido. Vamos, bien atendido dentro de lo que es dentro de unas normas de trabajo. Entonces ellos disfrutaban de su prenatalidad, de su postnatalidad. Ela arrojábase que a todo mundo era moi boa persona, moi boa, moi boa. Ela se tiñas un direito, non botaba el contra Masó, que ganaba o xornal, pero o teu defendíacho tamén porque sabía que iba pola línea direita. Era boa pa obrero, era boa. Desde el primer día. Bueu supo que allí había una persona, pero lo que pasa es que el trabajo no estaba montado como en Cangas, claro. No, normalmente ya sabías, problemas de educación, problemas de hijos, problemas de orientación en algunos casos, problemas de salud, muchos. Los que no tengan familia, tú las acompañaras al médico, a mí me dio muy buen resultado, primero porque psicológicamente ellas se encontraban mejor. Otra de las cosas fue fomentar el estudio de los niños, y eso también intervino, también llegó a la fábrica de Bueu. Allí hemos hecho alguna labor bonita con solicitud de becas, con ayudas en algún momento, porque no solo tener la beca, sino que a lo mejor la beca después tuvo alguna complicación porque la perdían por alguna cosa, y entonces yo tuve necesidad de ir a los organismos a hacer informes y decir, este es el problema, esto tal, con permiso de la trabajadora, claro. Yo en favor de... Yo quiero muchísimo a la gente de Cangas porque realmente trabajé allí 30 y tantos años y casi me siento de Cangas, pero tengo que reconocer que la gente de Bueu es como mucho más asequible, es más sencilla, más abierta, te vienen ahí a... Yo realmente del personal de Bueu tengo moi gratos recuerdos, a pesar de haberlas tratado pouco. Un día falando aquí en Bueu, pero non me fixo falta pa nada diso, non se non nos facía falta que estaba en Cangas, que foramos a toda hora, se non a Vigo. Y un día se me presenta un señor de Bueu que yo no sabía quién era porque ya ni trabajaba en Masó hacía más de 20 años. Y me dice, mire, señorita, estuvimos fuera, pasa esto. Y digo, bueno, ¿y usted tiene algún? No, yo no tengo nada. Digo, venga conmigo. ¿Usted estuvo cuando la fábrica se levantó? Sí. Venga conmigo. Nos fuimos los dos a ver el pergamino aquel y encontramos al señor en el pergamino. Y le dije, olvídese, ahora déjeme a mí. No se le ocurra ir a gastar el dinero con nadie. Y entonces dijo, señorita, le voy a mandar a mi mujer, porque se parece mucho a usted. Y dice, bueno, pues mándeme a su mujer. Vino una mujer muy encantadora, muy así. Yo me sudé para encontrar, porque aquellos los daban de alta por número, y hasta que encontré el número que respondía aquel señor, sudé, pero llevó la pensión. Por ejemplo, las ayudé muchísimo, eso sí, cuando ya al principio la fábrica empezaba a decaer, las ayudé pues para la cuestión del paro, las ayudé yendo en nombre de la empresa con ellos a la cosa sindical para que las acompañé a todas, y muy bien con el personal de Bueu, pero muy bien. Eu fun dúas veces só ela, que eu separeime, tiña moitos líos, moitos problemas, e ela guioume polo camiño onde tiña que ir. Como medida, dije, aquí el que venga a verme tiene que venir con las manos vacías, porque al principio, si me dejo, me montan la casa. Yo y empecé, y no admití nada, cualquiera de ellas lo puede decir. Entonces, las de Bueu no lo entendían, tenían que venir con un regalo. No, no, o venís sin regalo o no venís. Si no se cierra más, yo sigo yendo allí porque a mí no me echaban y yo no me iba. Y además eso, porque al final yo estaba, pues eso, muy, muy metida en Cangas, como muy... En Cangas y en Bueu, también. Se ganaba 6 reales. Mi má cantos cartos eran. Despois subiron a 3,50. Sí. E despois subiron a 7, cando non subiron a 7, mi má. Eu empecé a ganar 3 pesetas. E despois subiron a 14 reales. Que pagada, muller, que non nos daban catro patacos alí nun sobre. E ibas a buscar 2 reales de pemento, cuarto kilo de azúcar, xa non che chegaba pa botella do aceite, e a traballar unha semana. E todo nos facía falta. E cando facía falta tiñamos que traballar, que al menos quedaba. Nunca se fijou a miña nai nos cartos, e nós tampouco. Fijábanse que os levábamos pa casa, que facían falta, e nada máis. O home sempre ganou máis, porque era macho. E nós éramos as mulleres que andábamos a traballar, e eles estaban a pasear pola conserva arriba. Ai, E os traballos dos homes facíamolos nós, as mulleres. Os homes traballaban menos e ganaban máis. Digo, aquí en calquera parte do que sea. Os homes sempre foron máis aquelados que as mulleres. E traballaban menos que nós. Había unha cámara do peixe congelado e as mulleres íbamos á cámara a quitar e a poñer peixe congelado. Os homes non. Os homes Podíaselle recoller. Pero as mulleres tanto nos tiña. E íbamos, claro. Que remedio. Tiñamos que ir porque se non mandábante pa casa. E logo, é como a que mandan á horca. Se non vas, pois aquélante. Eu nunca conoecín que fora moza. Había, Sempre era vella. Cando había unha festa, un baile ou así, eran seis patacos. Eu nunca fui á festa. Que festa? Que miraba festa? Eu Eu en 40 anos non mirei nin un baile, nin unha festa, nin un cine. Eu tampouco. Había que traballar semana e domingo. Había que traballar sempre. Pois, Un día calar a boca. Daquela- Facía esa festa. Daquela día chorábamos e queríamos os seis patacos, queríamos ir ao baile. Así é logo. Pero agora comprendemos que ao mellor eran os que tiñan pa ir a aqueles seis patacos, eran os que tiñan pa darnos a comer. Iba á festa, eu iba á festa. Ibas? Iba. Aí ibas de solteira á festa. E logo... Co fillo. Co fillo. Co fillo non, iba sola. Ah, antes de ter o fillo. Sí. Ai, así, bueno, tamén iba eu. Tamén fun estar 27 anos, pero de alí para arriba xa non pasei. Ai, Dios mío. E cando fomos pa Cangas, ter que dormir alí no chan, nós tiñamos alí, éramos as criadas. As de Cangas, mira que pasuros oyes, veñen as de boa hora pa aquí, ti miras, ah, é porque non se jubilan as máis vellas, todas a berrar contra nós, aquilo, aquelas de traballar nada, aquelas. E cando salimos da fábrica un día ás 12, porque nos mandaron a mí mandárame pa embalar. E chegamos afora e empezaron todas de Cangas. Veñen as de Bueu a tirarnos os sitios bos. Negra cousa, dixeron, púxose unha cousa aquí, unha cousa aquí. Por aí, dixen eu, non, nin que me mande, prefiero andar a rasto pola fábrica, pero non vou máis pa embalar. E no outro día díxome que fora pa embalar. Dixen eu, non, eu non vou. Díxome, por que, María, por que? Dixen eu, porque non vou? Eu quero andar como a todo mundo, aunque sea ratopón, só que ando pola fábrica. Pero pa 2 días que vou botar aquí, non quero máis. O que me recordo que pasei máis mal dentro da fábrica foi cando 3 días estuven aí á porta. Porque vergonza e disgusto, non dormín, nin comín. Eu pasei moita vergonza aí á porta de Masó, digo a verdad. Foi a época máis mala que pasei na fábrica de Masó, cando non nos deixaron entrar para traballar. Era a revolución unhas con outras. As fijas discontinuas querían traballo, e nós éramos fijas, nós perdiámolo. Elas queríano e nós perdiámolo. Elas luchaban polo delas e nós luchábamos polo noso. E non nos deixaron entrar. E de valga a vida que despois, ao cabo de 3 días, hubo un arreglo e tal, pero desde alí xa nunca nos miramos con boa aquela, eh? Eu aos 65 anos me jubilei. Eu cobro 100%, que me pertenece, que me perteneceu. Eu tamén cobrarei o mismo, Tamén, porque claro. eu todo corre pola man da miña filla, eu non lle pido cuentas. Eu tampouco, todo cobra ela e todo. Eu non lle pido cuentas, quen ten que poñer mesa é ela. Cando tuve a última filla deixei de traballar. Aínda traballei un par de anos. E ao acabar, despois, quedei na casa, que se superei se non quedaba. Non quedaba porque daquela xa se traballaba con jornada intensiva, e eu deixei un pouco antes de que Masó cerrara, que lle dou o beneficio á xente pa que marchara, eu como non cotixei eses anos, non me deron nada de pensión, déronme unha pensión pequena, pero bueno. Cobramos pouco, pero A mitad porque dou quiebra, dou quiebra. Eu cobro pensión, pero polos pensionistas, polo Xa veño vitalizo, iso é pola Xunta. Pola Xunta. Pola Xunta. Empezaron a pagar 36.000 pesetas. Daquela había pesetas aínda. Non me deron nada polos anos traballados. Eu traballei hasta os 60 anos. Ao chegar aos 60 anos, empezaron a romper a cabeza que marchara, non a unha empresa, fora da empresa. Aos 60 podíame marchar, co 60%. Entonces tiña 2 anos de paro, porque eu nunca fora ao paro, tiña 2 anos acumulados de paro, que era o que daban daquela, 2 anos. Fun 2 anos ao paro e retireime aos 62 anos, co 62%. Eu tiña que chegar á casa facendo comer, pa min, pos fillos. Tiña un cerdo, tiña galiñas, tiña conexos, tiña de todo. E tiña que atender a todo. E non podía máis. Chegaba á noite, velaba mellor nunha hora ou dúas, e xa non sabía do que había de atender. Deitábame na cama moitas veces sin facer, porque non podía máis. E xa tiña meu tempo, que xa tiña 64 anos, e xa non podía máis, e eu, bueno, xa chegou aquí. Se perdo, perdín. E mandáronme recado moitas veces, eh? ¿Por qué no viene? Pero por qué tal? Mira que va a perder, mejor, pero mejor. Non tengo ganas de ir máis. E non fui máis. Eu retireime aos 61 anos. Non quixen, non quería, eu non. Despois de que fun pa Cangas, dixen que non quería estar máis, xa se me facía todo imposible, non quixen. Por 2 meses non cheguei aos 62, pero non quixen. Xín, perda o que perda, na casa empezaron a berrar, que abandonara, que abandonara, que iba a enfermar, que. Abandonei e non quixen máis nada. Recollín o que me daban e fora. O que me acordo de pasar o mellor na empresa foi que nos levaron nuns coches grandes que tiña Masón, que chamaban os chatos, dos camións grandes e leváronos cando se inaugurou o Club Náutico de Vigo, porque viña a Franca a Vigo. Pero eu a Franco non mirei. Ti foras co día daquela? Sí, non fóramos, eu sí. Pasámonos la mar de ben. E despois, cando lle deron a medalla de conde a don Gaspar Mazzó. Esas dúas cousas foron as máis bonitas que a min, que eu acordo que me pasaron na fábrica de Masó. Está moi mal isto, filliña. Moi mal. Porque eu non sei como entramos en semana. É máis que agora queren dar aos 67 anos. Quen aguanta os Quen 67 aguanta anos? anos? E nos 65 manda fuerza a andar. Aos 67 anos. Os 67 que lle den ao presidente máis aos É verdad, concejales que que están aí a pasear, pero nós non E tiren a paga aos presidentes, pa que lle dá cando se é presidente? E salen, como lle deixan unha paga? E logo. E nós non traballamos, non nos Mira, pagan, non. como non deixa o puesto este Fraga? É que lle deixo pa outro. Que este ainda está ganando os cartos e ten 80 e tantos anos. Negra con tanto parado, tanta inmigración, isto vai a catombe, isto vai á desfeita. Os traballadores non teñen traballo. Bueno, que vai a ver. ser? O presidente que goberna ese gobierno da España ten que ter unha cabeza, pero unha cabeza ben grande. Porque mira que somos moitos na vida. Porque hospitales, sanatorios, fábricas, todo sale de aí. Todo sale do noso que pagamos, muller ou pensas que o gobierno que nos paga nos iso vai para ver. Esperanza, somos moitos vellos os que hai. Ai, sí. E somos moitos anos. Tamén fomos moitos a pagar, moitos anos. Fomos moitos anos, claro. Moitos anos, que foron 75 anos cotizando. Pero cantos anos hai que estás aí retirada? Ai, eu xa hai 18 anos estou retirada. Pois hai 26 anos. 18, 19. Eu cando dio oio dicir a xente que traballou, dixo, me parece que a xente non traballou nin a cuarta parte. E agora chegan á casa non teñen, non traballan outra cousa. Claro. Claro. E nós tiñamos que atender a todo. A todo, filliña. Ai, que non pasedes vos da vida. Traballei máis ca eses indios que andan así negros traballei máis que eles aínda. A vida, eu non sei como Moi distinta a de antes. Eu miro a boa e miro a mala para algunhas personas, outras boas. Porque o que merecía estar ben é o que está mal, e o que merecía estar mal está ben. Pero había máis unión na xente, rías, te falabas. Antes ibas nunha línea, se mirabas vir un vello ou un cosa, lle dicía, séntese aquí. Ou xa te poden mirar coas Pois dúas no, que pernas che digo eu partidas, pajarito, dinche, que a chavalería non se levanta. É verdad Dinche, é verdad. Dinche, eu paguei un billete. Non hai aquel cariño, non. Eu hoxe miro moito, moito mira. ti por ti e nada máis. De antes a xente comía todo e aproveitaba todo E ahora no, ahora hai outra cousa moi diferente que non había entre nós. Ai, quéixanse por todo e cando lle conto eu a miña historia. Contame iso, non queren creer. Hoxe miro moito Moito boa. Moito gorrión na xente e moito tirar. De antes non se tiraba nin a cuarta parte, todo nos servía e todo facía falta. E agora sobra todo e me parece que vai facer falta todo outra vez, me parece, eh? Ben que non pasamos fame, como elas nunca a pasaron, gracias a Dios, Non queren os nosos creer. fillos non reconoceron a falta de nada, que sempre tuveron. E cando te contamos a nosa historia, pensan que ao mellor que aínda é mentira. A miña neta din que é mentira, que non podía ser pasar iso. Tamén di a miña. Eu nin bailo nin excursión nin nada. Veñen a comer á miña casa aos domingos. Bueno, non veñen todas. Uns domingos unha, domingo outras. Ao acabar de comer, e arreglar a cociña, dime, mamá, que trae o parchís. Botamos unha partida ao parchís, ao mellor estamos hasta as 7, ás 8, cada unha á súa casa, elas pa casa delas, eu quedo na miña, hasta outro día. E se acabou non vamos a ningunha parte, a ningunha, ningunha, ningunha. Vou aos funerales e a acompañar aos entierros. Non vou a ningún sitio. Son as miñas salidas. Despois na casa. Ai, Dios mío, agora estou como unha reina. E agora que temos que morrer, temos de todo, gracias a Dios, que non nos falta nada de nada. De nada. De nada. Cando nos poñemos Porque hai de ben, todo. temos que marchar para lá para arriba. E agora teño que morrer. Porque agora estou esperando dunha hora para outra. Quen sabe que andamos morrer, Teño o meu tempo, filliña, e dunha hora para outra chégame. Mira que ten 91 anos. Sí. Agora a min tíranme todo, coa fame que pasei agora cae de todo na casa. Agora mándanos comer E non pan, podemos comer nada. E andar. E agora mándanos andar. E non comer. A tensión alta. Temos que comer aquilo porque temos a tensión alta. Temos diabetes. Temos o colesterol. Temos algo de colesterol. Ahora a ver, agora veñen todas. Os huesos xa non poden máis. E onde habemos de ir agora que non podemos coas pernas? Agora estaban na juventud. Ahora vamos de excursión, ahora vamos aos jubilados, ahora vamos a pasear. O que non fixemos estamos facendo agora. E agora as mozas extrañanse dos vellos. Que ai, mi madriña, agora os vellos estades como queredes, porque paseades, se pasará de la nosa vida, como lle dixo a moitas, se pasará de la vosa vida, non ibades pos cafeses como ides. E agora con iso remataremos, xa. Non rematamos, xa. A mí gústame que venga pasar unha tarde boa pa aquí. Bueno. E gústame falar, Falar. No de antes, no que se pasou. Iso me mata a min. A ver, Non quero falar. Claro que sí, que sepan o que pasamos na nosa vida, que foi moi negra. Eu teño que lle agradecer a Masó porque me deron traballo, iso é o único que digo. Teño que lle agradecer moito porque tamén. É un agrado, non? Sí. Que se recorden de ti. É un mérito. Eu penso que a calquera lle gusta, non? Porque cando menos non estás olvidada, non estás no olvido. No, no. É recordar o pasado. Claro. E iso está ben, penso eu, non? A mí gustoume tamén. Pero danos algún recuerdo ou algo? Nada. Que nos han dado? Un plato, danos un plato para comer un Mas ao aínda nos dou un plato. A mí non me deron nada. Sí. Gústame o mundo. Como non lle vai a gustar que está sentada? Os homenajes que nos dean, e se nos dan cartiños, mellor. Porque os cartiños nos falta. Estamos nun mala, moi mala época. Esas non chos dan, mulleres. Solo digo que vos agradezo que vos acordedes É verdade, de nós. gracias. Agradézovos que vos acordedes dos vellos, porque isto nunca se fixo. É unha cousa boa pro pueblo. Con tal motivo din, mira como se acordaron dos xornaleiros, dos traballadores. Eso está ben, eu encontro que está ben. Hai unha tiña, eu estou pensando que dixen, como me oia, como viña a mirar, Ha de mirar logo. A dicir, mira que esta muller me Ha de mirar, muller, que ha de mirar. Non nos preguntes máis, marchamos. Bueno, cóntalle ti un pouco. Non falo nada. A ver, fala. Fala, Carme. Ou pa diante ou pa atrás. A ver, acabamos logo. Ai, non teño máis, filliña. Non. Non teño gana. Non está máis. Ai, mi madre. Bueno, son as 10 da tarde, mira. Se nós xa dixemos todo, eu non quero dicir máis nada. Eu nada, eu non quero. Eu xa falei polos codos. En donde? Comigo? Nada. O 14 tes que vir aí a... A donde? A casa dos vellos, muller. A mirar o vídeo. Eu nunca entrei aí. Mira, poñernos ben cando salgamos porque tan guapas que non somos. E tan hermosas xa chavalas, temos que salir ben á forza, eh? Acabamos. Aí Dios nos dé valor. Ai, o meu bolos.